temos que ir afrontando pois, os retos que a vida nos vai plantexando, non? E unha das cousas que agora máis estamos salientando é precisamente que os establecementos de turismo rural estamos sendo, digamos, un pouco os máis demandados por parte do público en xeral, dadas pois, eso, as características que temos de espazos de natureza, espazos onde hai pouca aglomeración de poboación e fundamentalmente porque ofrecemos tamén unhas garantías de calidade e de seguridade no cuidado sanitario pois que é o que a xente está demandando. E entonces unha das cousas que, bueno, pois falando nos entendemos, falando aprendemos e falando pois tamén sacamos conclusións, non? Estamos agora analizando pois coa Asociación de Axencias de Viaxe de Galicia ou con outras persoas que están participando tamén no sector, empresas de turismo activo e iso, que temos que ir xuntos, que temos que realmente poder ofrecerlle á xente a posibilidade de que cando veñan aquí podan pois eso, achegarse a todo o que a oferta da Ribeira Sacra está tendo, non? E entonces aí nese sentido pois temos retos en canto a seguir innovando, seguir dándolle a cabeciña, pero temos tamén pois retos tecnolóxicos, temos que seguir mellorando tanto no uso das tecnoloxías que, bueno, pois tamén nos vimos reclamando desde hai tempo por parte das administracións que nos apoyen na conectividade, na mellora da conectividade. Tú podes ter moi bo produto, podes ter unhas ganas de vender, pero evidentemente se queres vender, pois tes que saber ir á feira, chegar á feira e saber vender o teu produto, non? Que sería a comercialización. Entonces, o que estamos tratando tamén é de buscar xeitos de que a xente coñeza todo o que estamos ofrecendo. Eu sempre digo que o turismo ou é sostible ou non é turismo, ou non pode ser, ademais, e non sería viable nin sería útil, non? Nese sentido, ter a capacidade ou ter a posibilidade de aproveitar os recursos que son públicos e que son de todos para tratar de mellorar toda unha serie de líneas de acción que estamos vendo pois que son eivas todavía na Ribeira Sacra, non? Estamos falando, por exemplo, pois eso, da mobilidade. Cada vez está vindo máis xente á Ribeira Sacra. Temos que ordenar, temos que organizar, temos que buscar xeitos para que a xente poda vir, poda estar cómoda, pero tamén, sobre todo, tamén para que a propia veciñanza da Ribeira Sacra poda ter a posibilidade de desenvolver a súa vida con naturalidade e sin incomodidades, non? Pois ten tamén outros apartados, como poda ser, pois eso, o cuidado da paisaxe, o cuidado dos recursos, o cuidado do patrimonio que temos na Ribeira Sacra, non? Que de alguma maneira, pois eso, nós somos herdeiros, somos depositarios deles, pero que temos tamén que saber cuidar, non? E despois, aspectos como, por exemplo, pois eso, o tema da calidade ou o tema da formación, pois tamén son aspectos que grazas a este plan pois vamos a poder ir artellando e poder ir tamén pois tratando de mellorar cada día na profesionalización do sector, non? Porque de pouco valería pois que cada vez se nos fose recoñecendo máis, de que cada vez houvese máis xente que quixera vir, si de alguma maneira pois tamén nós mesmos non poñemos as pilas, ou, sobre todo, creo que tamén outro dos aspectos que debemos ter moi en conta é que temos que seguir dándolle futuro a este territorio, non? Unha das cousas que estamos tentando pois tamén convencer ao propio sector do turismo, non? De que temos que salir un pouco de cada un dos círculos pequenos nos que nos estamos e ir abrindo, porque precisamente eso, unha das cousas que estamos vendo é que
os grandes, como nos deixemos ir, os grandes nos asoballan e nos impoñen as súas condicións pois eso, de comercialización, impoñen as súas normas, non? E é un dos problemas agora mesmo que tamén estamos tendo, non? Porque a xente cada vez máis reserva, pois eso, vía Booking ou todas estas cousas, sin ter en conta de que eles mesmos nos están a veces esmagando a nós, non? E que é moito máis sinxelo, pois eso, traballar desde outros eidos, como poda ser, pois eso, o que directamente nos podan chamar ou a través de pequenas axencias de viaxe que ofrecen tamén, pois eso, experiencias, que ofrecen estadías e que ofrecen a posibilidade, pois, de crear un paquete turístico de tal maneira que a xente, cando veña a Ribeira Sacra, pois poda ter xa un pouco todo a man, non? Eu estou esperanzado porque creo que ademais a xente nova se está formando, a xente nova está abrindo posibilidades e están xerando cousas moi pequeniñas, posiblemente, cousas moi sinxelas, pero que lle están dando moito futuro a este territorio, non? E pensade que xa non só no turismo, que o turismo sin que o viño, o sector do viño, o sector do leite ou o sector, digamos, da agricultura funcione, pois evidentemente non ten futuro. Si somos capaces de crear esas sinerxias e esas unións entre todos estes sectores, pois eu creo que xa temos un bo proxecto para que isto siga tendo futuro.